Este ciclo vai dirixido sobre todo a aqueles que lles gusta a obra, a implantación no territorio das nosas infraestructuras, traballar tamén en oficinas técnicas, todo o que teña que ver co debuxo e representación de todo o entorno que nos rodea. Os módulos máis destacados, en primeiro, sobre todo, é a representación da construción. Tamén temos módulos de urbanismo, un módulo de introducción ao replanteo, que xa empezamos a ver as máquinas de topografía, estructuras, redes e servicios de obra civil, e despois, en segundo, pois traballamos moito máis nos levantamentos topográficos e realmente coñecemos todos os aparatos e como podemos facer estas labores, e tamén temos dous módulos importantes que son o de proxectos de urbanización e o de proxectos de obras lineais, que son xa enfrontarse ao traballo real técnico de oficina. Os nosos alumnos saen coa titulación de técnico proxectista de obra civil, saen con emprego asegurado. Son delineantes proxectistas en topografía, de redes e servicios, de vías, de rúas, de urbanizacións, todo aquilo que ten que ver co noso entorno. Ademais, poden supervisar proxectos e poden levar nas obras controles de presupostos, de certificacións. A todos os que nos estades vendo, vinde a FP. Os nosos ciclos dan cabida a moitas posibilidades de traballo. Un saúdo para todos os seguidores do canal FP.